As persoas que me seguides habitualmente sabedes que Inazuma Eleven é unha das miñas franquías favoritas. E aí ben pouquiño tivemos tras máis de 10 anos de espera a beta do novo xogo, Inazuma Eleven Heroes Victory Road. Estiven esperando a que saíra o modo historia para comentar algúns pequenos apuntamentos de forma xeral sobre a beta. Esta é a pequena listaxe que traio hoxe sobre como me pareció a mesma. O primeiro que quería mencionar é que a beta, para ser unha versión de proba, pareceume que tiña moito conteúdo que poder gozar e mesmo porse a farmar non se facía cansativo, podendo repetir os partidos contra a CPU ou en liña moitas veces. O sistema de gameplay era o que nos tiña con máis dúbidas, pois Inazuma, alén dos strikers, do que certamente non gosto moito, nunca deixa de atrás o sistema táctil. O único que teño que mencionar aquí é que adorei todo o que fixeron nesta ocasión para pasar como control principal ao mando. O sistema de técnicas, a estamina e os mini duelos, a reformulación que se levou a cabo pareceume que non deixou de lado a identidade nin a esencia do xogo. Si que é verdade que a experiencia que tivo todo o mundo nun inicio é que este era difícil de dominar cando comezabas. De feito, eu empatei 1-1 o primeiro partido 5 veces seguidas, mas unha vez esteas disposte a deixarlle unha oriña para aprender, faise interesantísimo. O que si quería mencionar aquí é que ca chegada da última actualización fixeron unhas mudanzas no hub, o que fai que se vexa moi ocupado e espero que nun futuro teñamos ocasión de quitar estas implementacións. Sobre o pouco que pudemos ver da historia, hei dicir que esta chamoume bastante. É a primeira vez que non temos un protagonista que ama o fútbol desde o comezo e simplemente quer ser o mellor e ten unha personalidade enérxica. Destin Billows é un rapaz tímido e que ve as intereses sociais como un enfrontamento. Ademais que foi privado deste deporte cando era pequeno, polo que comeza o xogo odiando e vemos a súa evolución co mesmo. As demais personaxes, especialmente Briar, tamén pareceron interesantes e teño gana de ver o que nos depara o seu futuro. O punto que máis me sorprendiu desta entrega foron as súas cinemáticas. As que estaban completamente animadas eran alucinantes. Un excelso traballo do estudio Mapa. A única crítica que teño que facer sobre o modo historia é que os combates, por así dicilo, para se relacionar ca xente xa chegan a facerse repetitivos na beta, así que non quero imaginar no xogo completo. Espero que implementen novas mecánicas na versión definitiva. Tamén se me fan algo aborrecedoras as misións secundarias que puiden facer, sendo na súa maioría librar un combate ou achar algún par de ítems tirados por aí. Contame, xogastes xa a beta? Se non tes unha Switch, tranquile, logo chegará tanto a PlayStation como a Steam. E se queres xogar os partidos comigo, queda no meu Discord o meu código de Nintendo. Nos vémonos na seguinte, nun vídeo ou nun partido.